escola de cantería hai moitísimas pezas que nos queremos distribuir pola provincia porque teñen que estar para uso e disfrute da xente ali onde teñen que estar, nas prazas, teñen que estar nos parques, teñen que estar nas vilas. Felicitarte por esa iniciativa de sacar a arte á rúa, sacar o traballo dos alumnos da Escola de Canteiros á rúa e que todos os pontevedreses e pontevedreses poidamos contemplar o que ali se realiza ao longo do ano ou ao longo dos anos, porque xa leva funcionando pois moitísimos anos. Os nosos canteiros están traballando na Sagrada Familia en Barcelona. Estiveron traballando no Palacio de Westminster en Londres. Están agora mesmo traballando ni máis ni menos que no Capitolio en Washington, canteiros da Deputación de Pontevedra. Estiveron traballando na rehabilitación da Catedral de Santiago. Polo tanto, as nosas veciñas e os nosos veciños, as canteiras, que hai poucas, pero algunha tamén hai, e os canteiros, pois son un orgullo, porque levan o noso nome por todo o mundo.